Ola a todos e a todas, son Pablo García, son locutor de Radio Estrada e o presidente da Asociación de Medios en Galego, tamén formo parte da directiva de emisoras municipais galegas e xustamente o tema que ides a tratar este ano é o teatro e polo cal eu accedín á radio. Eu comecei en teatro aquí na Escola Municipal de Artes Escénicas da Estrada fai moitos anos e ali un compañeiro díxome que andaban buscando xente para a radio, así que empecé a traballar os fins de semana na radio e a partir de aí pois seguín formándome, crecendo, traballando e agora, bueno, pois o resto xa é historia. Así que estou encantado de que a Escola Oficial de Idiomas se escolla xustamente o teatro para o concurso de microrelatos deste ano e que todos vos poñades as pilas, porque o teatro é moi importante tanto para recordar o noso pasado como para poñer en valor o presente como para os futuribles, para o que poida vir, para deixar voar a imaginación, tanto para nenos como para maiores, e sobre todo, pois para que vayamos máis cativos, cos avós tamén. Sen o teatro eu non entendería a miña vida, así que esmerádevos e traballade duro neses microrelatos para ver que sae dai. Estarei pendente e moitísimas grazas á Escola Oficial de Idiomas de Pontevedra por levar a cabo este tipo de actividades e por contar comigo.